Con todos vostedes, Conan Malegro. Que tal? Trouxe unha botellita de whisky, pois se põe unha pouca tartalada, non sabes? Nunca é o mesmo sabor. Darlle un chorrito, quedalle moi bien. Vou acomodar aquí os cinturóns de que son o puto amo. Non sei por que nos dan aos loitadores un cinturón cando ganamos. Seguimos en pantalón corto, o cinturón non pinta nada. Ademais, a mí despois dunha pelea non me apetece nada que me veñan dar o cinturón. A mí o que me apetece é unha fuente de churrasco ou unha mamada, cositas así que che alegran o corpo. Que tal? Que, como estou? Todo guapo, gusta o traxe. Comprei ali no Zara, ahora, hostia, ahora por poucos cartos andas en traxe, máis ben postiño, 30 euros o pantalón, 40 a chaqueta, que son 70 euros, e para antes o pantalón xe valía así, cuidado, moi bien, estou moi contento. Mas desta roupa que hai ahora, sabes, que vas fino, sabes, que te vai, que te apreta, que hostia, luz moi ben. Que tal o outro, xa non me cago en Dios. Que tes? No, que te papo, me cago na virgen. Sí, imos vallar aquí ahora sin cobrarte na pelea dentro de 2 días cobrando. Facemos así un paripé, hombre, tranquilo, non, claro que non imos pagar. Somos como as orquestas cando marchan e ainda non tocaron Dolores. Non creo ni que, hostia. Boas tardes, estamos aquí para promocionar a pelea entre Conan Malegro e Caín Nurmagomedov. É máis un puto loco que luchaba cos osos. Vendo a súa moza, non sei se faría algo máis que luchar. Que dis? Nada. Boas tardes, Sergio del Pomporón Pompón para la CRTVGHIJLM. Non fai falta que me preguntes, Sergio, xa cho dixo eu, sí, voulle meter semejante palliza que lle van cambiar o número de DNI porque vai parecer outra persona, entendes? Temos que pelear nun autógono, sabes por qué? Porque se nos escapa a correr, hostia. Voulle estar metendo fogonazos hasta que se retire Galloso, ti, daste cuenta, se tuve que falar aquí co comisionado da UFC, sí, o primo delito da Panorama. Tuve que pedir máis tempo de descanso entre asaltos, sabes por qué? Para que cambie a compresa, me cago en Dios, entre asaltos. Hostia, tirei o cinturón, fixe, acabo de facer un pichuguella, somos moi fogosos os dous. Pois sí, para que cambie a compresa entre asalto. Ese comentario é moi ofensivo, está fora de lugar, que o sepas. Hai mulleres que pelean moi ben e que che poderían ganar. Unha muller, sí, pero ti non creo. É máis inútil co alambre do pan Bimbo, hostia. Pois eu na miña casa usamos o alambre ao pan Bimbo. Me cago hasta Dios, pero como me podes contestar a isto? Hostia, que te estou puteando, hostia, que non te enteras que te estou puteando, joder. Que eres máis soso que a comida do hospital, cojones. Ven aquí, hostia, ven aquí, salta para aquí que te revento, me cago hasta Dios. Cando queiras, oiches, ti solo contra min, ti solo contra min a salida da Chantecler, ti solo contra min e 5 amigos, a ver que é a barbachota e entonces se cago hasta en todo. Sabedes por que estás este tipo aquí para pelear? Polos cartos, sabedes por que estás sin cartos? Contalle aí por que quedaste sin cartos. Vou a apostar, sabedes que apostou que o de Roberto Vilar en Antena 3 botaba máis de 3 programas. Me cago en toda, que ser inútil, hostia. Creo que estou bastante ben aí. ¿Sabes que? Acordeime ahora, me cago en Dios. Estamos hasta os coños de que andan mandando futar mierdas ao grupo de WhatsApp dos luchadores da UFC, tiña que dicillo, porque eso sí que tiña que dicillo. Eso é o máis mal me parece de todo. Bueno, vou botar un vaso que estamos aquí fala, non se fai nada. Un pouquillo pa mamá, un pouquillo pa papá e outro pouquillo, pois si ven o padriño. Así, agora que tal, xa gastamos a botella toda, total. Bueno, venga, que pensades que non son tan malo. Vou invitar a tomar un vaso para que vexades que hai concordia. Toma, lito 2, aí tes o teu vasillo, este pa mí. Sí, no, este pa il. É un poquillo de catalán, fai no meu pai, está buenísimo, é da ulla. Non me gusta o catalán, dame ardor de estómago e faime cajarría. Como que non che gusta o catalán que che dá ardor de estómago? Pero que me estás contando? Sí, ponme malísimo. Como que te pon malísimo con catalán? Ven, que és un menillo, és un rapaz de 4 anos. Hostia, si ti te mellor toma alvarillo, ti toma alvarillo che vai a facer pupa. Chichi, venga. ¡Viva Pilipampín! Me cago en todo, hostia. Normal que faga cañaza, Dios. Xa estou sudando. Viñazo. Sentades estreñidos un vasito de catalán. Eso. Nin desatrancar caeron. Animalada, como estou. Levantouse o calvo, a ver que quere. Sí, buenas tardes. Yo hago lo que puedo para el periódico especializado en vino gallego El País. Queríache preguntar polo incidente co autobús de Caín. A ver que nos tes que comentar. Sí, ahora yo co catalán, hostia, como está. Bueno, sí, están aí as imágenes. Para que nas queira ver, de feito ímolas puñer e a seides ver que queda todo aclarado que foi un malentendido.
Juan Carlos, para o autobús que lle quedou aquí en a mochila. Non paro por unha mochila. Que pares o autobús. Que non paro. Que pares o autobús, me cago en Dios, que tengo os deberes e vas todo. Como se pode ver, foi un acto de bondad pola miña parte, só lle quería axudar e malentendeuse todo. Pensou que eu quería agredir e todo ao contrario. E nada, que imos agora para a pelea, agradecerlle á UFC, a Universidade de Santiago de Compostela, por esta pelea, e de chamando a orquesta, pois meter un hostia ou puñer a bailar, e é feo que bailen seco. Se fora ti, iríame despedindo dos dentes, porque non creo que os volver ver hasta que vayas cagar. É unha cousa así que teño que decir que tes unha cousa boa, que eres feo que nin Dios e non me vai dar pena partirche a cara toda. E tampouco taría de máis que foras elegindo cada leito. Tan ahora vindo uns en Piñeiro moi ben, están moi ben postos e a bo precio. Eu, para que o sepas, pero iso hai que ter elegancia tamén na Vitoria. Creo que hasta ahora que falei ben, non me dixen nada fora do tiesto. Hostia, ainda me queda viño no vaso. Alegrías te dá a vida. Opa! Si eu non vou falar, non teño nada que dicirlle, eu falo cas más. Como os mudos! Hasta aquí outra loucada do braxe da Telejaita. E xa sabedes, dadlle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo. E quedades como adiós. Suscríbete, mardalle al like, suscríbete, mardalle al like. E se te gusta, compartio cos teus amigos. E se non te gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle al like.